Pouco a pouco, paseniño, que diría Rosalía. A luz vai entrando deica o fondo dos caborcos. A terra estéril dos foxos, das gavias, das cunetas á beira da estrada é remexida e os mortos poden descansar en paz. Porque se poderá perdoar ou non, iso depende do ánimo de cada quen, das súas crenzas e conviccións. Pero o que non podemos, o que non debemos é esquecer. Primeiro, porque o esquecemento non sería xusto para con aqueles que foron capaces de sacrificar o don máis prezado, o da vida, por un ideal e un compromiso. Segundo, porque, como reza o dito, que non por tópico deixa de ser certo, os pobos que esquecen os seus erros do pasado están condenados a caer neles no futuro. Pase o que pase, que non nos venza a fráxil memoria, condición do tránsito cara á falsa inocencia. Ergámonos no espello das derrotas, imaxe dos nosos soños, para enxergar a longa traxectoria de desastres que nos fai o que somos. E co peso dos idos ancoraremos o bulto inconcluso polas marxes en letra, onde fican os mortos máis vencidos. Manuel Blanco Pascual. Cando contemplamos os seus autorretratos, os lentes de intelectual, a figura grácil e lixeira, a pose cercana ao dandy con chapeu e pasarela, e a continuación o imaxinamos na fronte de Asturias empuñando fusil, ou alancando e esfragándose polos penedos da Cabreira leonesa, non podemos evitar un calafrío que nos percorre o corpo. Puxo o listón moi alto, e darlle as grazas polo seu compromiso e o seu exemplo é o mínimo que podemos facer. Agora os seus restos descansarán en paz, e a memoria tantos anos ferida tamén descansará. Un dos grandes actos que realiza o Concello, recuperar a memoria de aqueles que, como dixe antes, loitaron por todos nós e puxeron en perigo a súa vida para que este mundo, este país, esta España na que eles creían, fora mellor. Descansen en paz. Muller que o acolleu e que por moi diso queimáronlle a casa e desapareceu. Moitas gracias a todos por seredes aquí e acompañarnos neste ventres tan emotivo.